o tratado que asinaron a Unión Europea e Turquía, un tratado que nos definimos desde Esquerda Unida como un tratado criminal, porque non só permite as devolucións colectivas vulnerando o que son os dereitos internacionais, senón tamén que vai permitir que Turquía siga facendo o que está facendo, que é incluso provocando mortes, asasinatos na súa fronteira con Siria. Porque moitas persoas ignoran que levamos con estes problemas, parece ser que ignoran que levamos con estes problemas desde hai anos, porque Europa, a Unión Europea, construíse sobre a vulneración e a bunkerización, vulneración de dereitos humanos e a construción dun perímetro, dunha fronteira que cada vez é externa aos propios límites de Europa, da Unión Europea. E así nós levamos moitos anos denunciando a existencia dos valos e das concertinas que se colocaran en Ceuta e Melilla. E aí, na praia do Tarajal, precisamente a raíz dese feito que aconteceu en febreiro de 2014, cando morreron asasinadas 15 persoas migrantes e foron devoltas con vulneración de dereitos outras 23, hoxe, precisamente aproveitando esa circunstancia que aconteceu en España, repetimos, aconteceu aquí, non en Turquía, non en Grecia, non nos mares de Lampedusa, sino aquí, pois, lóxicamente, traemos ese feito e a sentenza exculpatoria absolutamente vergoñenta do que aconteceu no Tarajal para saltar e dar o salto do que acontece hoxe, precisamente, coa situación das persoas refuxiadas no que nós chamamos xa campos concentracionarios de Idomeni, en outras zonas, e en Turquía, desde logo, que sabemos que vai pasar e que vai suceder unha auténtica tropelía continuada e as persoas o que están perdendo precisamente a dignidade, están ya quitando, están perdendo o seu horizonte de vida, os seus proxectos vitais, e iso nós entendemos que non o podemos permitir, que hai que facer canta máis presión política e presión social millor, e por iso esta campaña pretende iso, concienciar, presionar e animar as nosas organizacións políticas asentadas nas institucións, tanto do Estado como da Unión Europea, para que isto se dea marcha atrás. Entendemos que outra política de solidaridade é posible, entendemos que é posible unhas cotas de reasentamento e reubicación dignas, e non o que está acontecendo, que a través dunha pregunta nos enteramos de que no Estado só se reasentaran 18 persoas, e en Galicia 0. Entendemos que é posible facer, por exemplo, como fixo Canadá, que xa acolleu máis de 30.000 persoas, Canadá, e, polo tanto, Europa ten que dar unha lección conforme aos valores que nós cos que queríamos construir a Unión Europea, que eran os valores do social, os valores da fraternidade, os valores do encontro entre as persoas e non das fronteiras que matan, lembremos, o mar Mediterráneo, máis de 3.700 mortes o ano pasado e no que levamos de ano 400. Por lo tanto, creemos que o momento é chegado de abrir os ollos e de actuar e traballar políticamente.